Yolanda. Sí, eu en primeiro lugar tamén non quero pasar por alto a ausencia hoxe aquí de algún representante do Partido Popular, non? E desde logo sintomático, xa durante a campaña pasou bastantes veces, non? De que cada vez que se convidaban a un debate, a unha tertulia, a un foro onde había pois, representantes de todos os partidos ou da maioría de partidos que concorrían ás eleccións autonómicas, sempre rexeitaban este convite, non querían enfrentarse á cidadanía, que simplemente quería coñecer pois o seu programa de goberno, informarse, valorar entre as opcións políticas cal era a que mellor o representaba, non? Polo tanto, unha vez máis, o Partido Popular goberna contra a cidadanía e non para a cidadanía. Onte mesmo, ao fío desto, lembreime de que asistía o presidente Feijóo a unha reunión para apoiar a súa secretaria xeral en Madrid, non? Un desayuno de apoio á súa secretaria xeral polo caso Bárcenas, non? E se veía como a cidadanía o increpaba, ata incluso o zarandeaba, non? E a mí non me extraña que todos os representantes do Partido Popular, cada vez que van pola rúa, é sistemático, non? É sistemático, se sinten increpados pola cidadanía que lle pide solucións, que lle pide verdade e que lle pide que solucionen os problemas da xente que para iso están aí, non? Polo tanto, é moi triste, lamentable que os gobernantes teñan que estar protexidos da cidadanía que os votou, non? E desde logo deberían reflexionar no Partido Popular, porque estamos chegando a niveles de crispación, desde logo que eu non coñecín, son nova, pero creo que en democracia nunca houbo tanta presión de cara a xente que supostamente ten que arrachar os problemas da cidadanía e non, desde logo, aumentalos, que é o que está acontecendo. Sobre os 100 días de goberno de Feijóo, pois un pouco máis do mismo, non? O que se está agravando, eu creo que evidentemente partíamos dunha situación de crise, pero se está agravando cas medidas que está tomando de recortes e de austeridade o goberno do Partido Popular, non? A todo isto tamén hai que dicilo, eu penso que ademais utilizan sistemáticamente a mentira para chegar ao poder, e unha vez que consiguen o poder para executar as súas decisións de goberno, non? Me lembro na campaña electoral que falaba de potenciar a sanidade pública, os servicios públicos de calidade, e o que está facendo precisamente todo o contrario, non? Privatizar a sanidade, externalizar servizos, polo tanto, decir, haberá que realmente exixirlle pois un certo grado de ética, incluso responsabilidades políticas a xente que promete unha cousa e que fai xusto a contraria, non? Porque senón realmente isto non é unha democracia, isto se convirte pois en outra cousa diferente, pero desde logo unha democracia real non, e a xente perde a confianza na cidadanía grazas a este tipo de comportamentos de políticos do Partido Popular, non? Que sumados a corrupción, pois desde logo non me extraña que a xente este totalmente teña desafección hacia a política por culpa deste tipo de comportamentos. Bueno, ya podríamos entrar tamén, efectivamente, seguramente en outro tipo de variables, Luis.